moitos clientes e tamén moitos problemas. Os veciños teñen medo incluso de saír pola noite a unha rúa tomada pola sucidade. Vasos, botellas, vómitos, cheiro a mexo e ata restos de sangue. Aseguran que a reapertura da discoteca é ilegal porque carece dunha licenza válida, pero mentres non exista unha resposta xudicial, na rúa Valle Inclán as noites seguen sendo un inferno. ¿Va todo bien? Un momento. Bueno, parece que no nos quieren. Bueno, pois esa é a situación visual e, sobre todo, auditiva que teñen eses veciños de Ourense. Unha situación que un equipo do termómetro Alba comprobou esta mesma mañá. Pois 7:10 da mañá, compañeiros, xa vedes aquí no pleno centro de Ourense cal é a situación, a rúa ateigada pois de mozos e mozas que todavía continúan a festa. Estamos na casa de José Luis, un veciño. Que tal? Moi bo día. Deberías estar dormindo, pero isto é imposible, non? Hola, que tal? Bo día. Por suposto, levo ese desperto por desde as 4, as 4:15, 4:20 da mañá. Isto é unha situación hoxe porque é a noite de Reis, pero supoño que repítese todos os días que hai festa, non? Esta situación, desde que isto aperturou, que ahora, por non sei, 4 ou 5 meses, levamos así. E isto repítese, pois, as mañás dos venres, dos sábados e incluso dos domingos. Claro, que estamos vendo, compañeiros, a ver se Sergio vos enfoca por aí. Claro, os rapaces que saen ahora a discoteca acaba de pechar, pero isto é ruido e a suciedade, non? Todos os días. Iso é continuo, sempre é a mesma situación. Sempre é a mesma situación. O sea, un cúmulo de xente e logo a suciedade. E o ruido, a contaminación por ruido é inmensa, eso é continuo e é unha cousa que termina por meterse na cabeza e non te deixa dormir. Claro, porque nós estamos aquí nun primeiro e a discoteca agora está pechada, pero supoño que no rato no que está aberta, non? Escoitase ata a música. Realmente a música non chega a escoitarse. Eso pasa allí os que viven encima da discoteca. Eu, a Dios gracias, eu iso non escoito. Escoito os ruidos da xente, que é o que me molesta. E claro, o ruido non é continuo. O ruido é unha cousa que unhas veces hai máis, outras veces hai menos, dependendo do tipo de personas que cheguen aí ou que salgan ou que entren. Entonces, bueno, é o jolgorio, e eu recoñezo que eu fui xoven, sinceramente sigo me sentindo xoven, e gústame a movida, pero, bueno, hai que respetar un pouco os demais. Claro, porque o problema tamén chega agora cando todo o mundo volve para casa. Claro. Mira, aquí agora temos a ventana aberta, pero aquí hai doble ventana, se podedes ver, hai doble ventana, pois con doble ventana e todo, sigues escoitando o mesmo, con cristal dobre, que certeza. Pois moitas gracias, José Luis, compañeiros. Xa vedes a situación que viven aquí os veciños desta rúa Valle Inclán, pois cada noite pois que hai festa aquí nesta discoteca. Grazas, Alba. Bueno, pois a proba en